O Goberno municipal confía en que o Auditorio de Música este operativo para o mes de agosto. Así nos lo transmitía esta mañá o alcalde de Chantada, Manuel Lorenzo Varela, que en conta financiar o mobiliario deste espazo con remanentes do canon e fondos da Deputación. Pero, indudablemente, nós o que queremos é adecentar os entornos do auditorio e dotalo de butacas, de proyector, de cortinón, de pantalla, e, bueno, pues de todas aquelas cosas que se necesitan para que funcione axeitadamente, non? Entón, vai a requirir tamén uns investimentos que van a estar en torno aos 170, 180 mil euros, e que, bueno, pues, a ver, con remanentes aínda que quedan do canon e con outra aportación que poida facer a Diputación, porque o Concello non está en situación de aportar nestes momentos ninguna cantidade, e, bueno, pues, quítalo para xa e, pues, alá polos meses de finales de xullo, na semana de cine e de teatro que hai en Chantadas, e o tempo esperemos que sea bon, pero se non é bon, poder ter ali xa estas actividades. Esa é a fronteira que nos marcamos, non? Unha dotación de mobiliario precisa unha vez que as obras de construción do edificio do auditorio estén rematadas. Traballos que pronto serán finiquitados pola empresa Framiñán Construcciones, que ten como data tope de entrega a finais de abril. E nese aspecto hai que decir que a empresa cumpliu cos seus plazos. Decíame a min xa fai dous meses ou perto de 3 que a 30 de abril isto nós témolo rematado. E, efectivamente, así foi, non? Lembrar que as obras do auditorio deron comezo en xuño do 2011, unha obra que conta cun orzamento de 900.000 euros, financiada pola Deputación de Lugo con cargo ao canon eléctrico.